Ola, chámome Noa e hoxe vou falar sobre o libro 22 segundos que está escrito por Eva Mejuto. Eva Mejuto é unha autora galega con experiencia en literatura xuvenil. Ademais desta obra escribiu títulos como Memoria do silencio e A ladroa da biblioteca de Meirás. 22 segundos é unha novela que trata sobre a identidade, as dúbidas e as decisións que poden cambiar a vida dunha persoa nova. É unha historia directa e centrada no proceso de aceptarse e entender quen somos. Nesta novela seguimos a Xela, que leva tempo sentindo que algo non encaixa. Pero todo cambia cando toma a decisión de converterse en Álex, que lle permite empezar a ser quen realmente é. A historia amosa como vive esta transformación, como reacciona a xente ao seu redor e como afronta os medos e as presións do día a día. O avó de Álex é o meu personaxe favorito porque representa o apoio tranquilo e constante nun momento no que todo cambia ao seu redor. A súa maneira de escoitar sen xulgar, de respetar o proceso de Álex e de darlle espazo para ser quen é, fai que se converta nun personaxe principal da historia. Grazas á súa presenza, Álex atopa un pequeno refuxio onde pode sentirse entendido e acompañado, algo esencial no seu camiño de descubrimento persoal. Esta novela é unha historia directa, necesaria e moi actual que engancha desde o primeiro momento. Eva Mejuto logra abordar temas tan importantes como a identidade e a necesidade de atopar un lugar no mundo, cunha sensibilidade e unha honestidade que fan reflexionar. Pero conseguirá Álex dar o paso definitivo? Atopará apoio nas persoas que máis importan? Será quen de mostrar tal e como é, sen medo? Que ocorrerá nos seguintes 22 segundos da súa vida? Para saber as respostas destas preguntas terás que ler o libro, porque eu non penso dicircho. 22 segundos é un libro que recomendaría porque ademais de ser moi fácil de ler tamén é entretido, xa que ofrece unha visión clara sobre os medos e as decisións que marcan a vida e a importancia do apoio para afrontar un cambio.